Hola, clase. Hola, profesor. Por favor, deamos a benvida a nosa nova estudante, Eva. Hola a todos. Por favor, toma asento. Ei, mira o que teño. Ei, mira o meu bolígrafo e o meu caderno. Vaya, que chulo. Gústame moito. Xa o sei. Estudantes, é hora de presentar os vosos proxectos de ciencia. Hoxe vou mostrarvos unha erupción volcánica. Vaya, impresionante, vexamos. Tuf, teño que engadir algo máis. Tasha, proba unha proporción diferente a próxima vez, está ben. Está ben. Alex, ti es o seguinte. Vaya, que é isto? Hoxe presento os planetas do Sistema Solar. Moi interesante. Alex, podes comezar. O Sol atópase no centro do Sistema Solar. Hai 8 planetas no Sistema Solar. Este é Mercurio, Venus, Terra, Marte. Bo intento. Alex, pero tes malos nomes dos planetas. Por favor, toma asento. Está ben. Eva, agora é a túa quenda. Hoxe quero presentar un sistema digestivo. Vaya, impresionante. Poderías mostrarnos como funciona, por favor? Claro. O sistema digestivo descompón os alimentos en anacos pequenos para que o noso corpo poida usalos como enerxía. Vaya. Vaya. Gran traballo, Eva. Iso é un sobresaliente. Sí, moitas grazas. Estudantes, isto é todo por hoxe. Vémonos. Tasha, Alex, gustaríavos sair hoxe despois da escola? Non, estou moi ocupado hoxe. Ti, Alex, podes vir comigo? Non, tamén estou ocupado. Eva, teño algo para ti. De verdade? Vaya, que é isto? Araña! Hola, papá! Oh, hola, querida, que pasou? Podes mercarme, por favor, algúns materiais escolares chulos como teñen outros nenos na escola? Desculpa. Eva, non temos diñeiro suficiente para iso neste momento. Teño que traballar. Oh, está ben, papá!
Bos días, profesor. Bos días. Alex, toma acento. Bos días, profesor. Bos días. Dasha, toma acento, por favor. Hola, profesor. Hola, Eva, por favor, ven. Mira as miñas cadeas de ouro. Mira o meu novo reloxo intelixente. Wow, que guai! Reloxo intelixente. Ei, mira as miñas pulseiras. É o meu novo colar tan chulo. Wow, podo velo máis de preto. Que? Claro que non. Oh, es hora de practicar inglés, estudiantes. Alex, ven a mesa, por favor. Alex, usa as letras e forma a palabra ventoso. Está ben. Rematei. Desafortunadamente, cometiches un erro. Toma acento, Alex. Oh, non. Dasha, esa seguinte, ven aquí, por favor. Dasha, tes que formar a palabra chuvioso. Está ben. Rematei. Desafortunadamente, Dasha, cometiches un erro. Toma acento. Da igual. Eva, é a túa quenda agora, por favor. Ven á mesa. Eva, podes formar e deletrear a palabra nevado. Claro. Ben feito, Eva, iso é un A. Tupi-u. Estudantes, a lección rematou. Vémonos mañá. Toxe, vou a unha festa de Barbie despois da escola. Vou a unha festa de Spiderman hoxe despois da escola. Podo ir con vos. Non. Non. Papi, papá. Que pasou, Eva? Tiven unha nota tan boa na escola hoxe. Tuau, estou tan orgulloso de ti, Eva, a miña estrela. Ei, papá, os meus compañeiros teñen uns accesorios tan chulos. Podo ter algún tamén? Sinto, Eva, pero non temos suficiente diñeiro para iso. Está ben, papá, entendo. Alex, bota unha ollada a ela. Déixame sacar unha foto diso. Guai. Estudantes, hoxe temos unha clase de yoga para principiantes. Dasha, Alex, agochade os vosos dispositivos, por favor. Dasha, Alex, non se permiten teléfonos nesta escola. Teño que falar cos vosos pais. Oh, non. Dasha, Alex acabo de falar co voso profesor e contoulle todo sobre o voso mal comportamento e o voso baixo rendemento na escola. Así que seredes castigados. Por favor, dádeme os vosos teléfonos e todos os vosos accesorios. Estás ben, meu querido? Non, os nenos se burlan de min na escola. Escóitote. Cariño, os nenos poden ser tan malos ás veces, pero teño algo para ti que pode alegrarte. Ai, grazas, papá. Traballei moito. Eva, e tes tan boas notas nesta escola, así que este é o meu agasallo para ti. Wow, grazas, papá. Es o mellor. Hola a todos.
Vaites, que lápiz tan chulos. A min tamén me gustan moito. Claro, podo compartir contigo. Grazas, Eva. Grazas, Eva. Eva, perdóame polo meu comportamento. Eva, sinto moito ter sido mala contigo. Grazas, rapaces, significa moito para min. Estudantes, hoxe temos unha proba. Estudantes, o tempo acabou. Tráiganme as vosas probas. Vaya, parabéns estudantes. Hoxe todos tendes un A. Viva! Viva! Todas esas cousas vistosas impedíronos estudar. Sí, a partir de agora a escola é a nosa prioridade. Lembremos que o máis importante na escola é o coñecemento e a amizade, non os dispositivos de moda. Chegamos tarde á escola. Perdemos o autobús. Grazas. Bos días, rapaces. Vexo que alguén dormiu demais hoxe. Mira isto. Mira o chan. Ei, Steffi, notaches algo diferente aquí ou só son eu? Creo que sei a que te refires, sí que parece diferente. Rapaces, hoxe tedes unha gran oportunidade de viaxar neste autobús escolar máxico. Así que, divertídevos. Estarei por aquí se me necesitades. Vai ser unha viaxe super divertida á escola. Imos aproveitalo ao máximo. Non sei vos, pero a min gústame moito. Tan peludo, tan moderno. Estaría ben facer algunhas fotos para os meus amigos. Caderno, botella de auga, colar. Teño sorte. Unha cousa máis para facer unha foto perfecta. Mellor. Non me gusta. Outro máis. Só un máis. Quedéis sen carrete. Abrámolo. ¿Qué? Colar peludo, caderno peludo, todo peludo. Espera, polo menos algo non peludo. É divertido, por suposto, pero imos deixalo como estaba antes. Cabina de diversión, agora entendo. A maleta volveuse peluda porque a puxen na cabina de diversión. Xa o teño. Necesito entrar na cabina para deixar todo como estaba antes. Son un xenio. Espero que estea todo listo agora. Sabes que? Incluso gústame. Eu quería estar así. Tantos xoguetes. Let's go. Wow.
é isto? Espera, ningún problema. Sei o que facer. Já estou listo para ler. Yasha, boa esa. Zapatos fermosos. Debería probarlo. Claro. Zapatos preciosos. Linda coroa. Isto é fermoso, pero falta algo. Paraugas precioso. Vaya, xusto o que necesitaba. Síntome agora como unha verdadeira princesa. Vestido bonito. Vaya, cea de bolboretas. Caramelo grande. Non é un caramelo, só burbullas. Fai xeado. Sen xeado. Flor verde. Que flor tan fermosa. Tan pequena. Necesito regala. Tan grande. A flor necesita un amigo. Quero ser unha fada. Son unha fada. Vaya, creo que xa sabía que me gusta a música. Vexamos o que teñen aquí. Non estou seguro, rapaces, de se isto vai funcionar, pero imos probalo. Esta ben sabía que non ia funcionar. Estás listo para bailar. Para bailar, estou listo para bailar. Fagámolo. Genial, imos probar outra casete. Foi un bo quentamento, pero estás listo para un verdadeiro desafío de baile. Sí, estou listo para o desafío. Imos. O mellor baile de sempre. Grazas, grazas. Quédanos un verde. Imos xogar. Xoga, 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 xoga. O próximo son os nenos da escola. Certo, escola, rapaces. Temos que ir á escola de inmediato. Completamente esqueceino. Sí, sí, sí. Rapaces, agardade, necesito comprobar o meu horario escolar.
Que día é hoxe? Apura, é domingo agarda. Que? Domingo. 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 Domingo, día libre. Viva. Viva. Hubi. Iso é malo. Pero polo menos divertímonos no autobús escolar. Rapaces, nunca esquezan comprobar o seu horario con antelación. Bos días, nenos. Hola, profesor. Sentádevos, por favor. Fantastic. Wow. Wow. Estou preparado. Oh, rapaces, coñecede ao noso novo alumno, Iván. Wow. Oh no. Ei, cuidado. Hey. Excuse me? Disculpa, estamos en paz. Sí. Oh no. Que é iso? Entendido. Oh, non, que debo facer? Non te preocupes, teño algo para ti. Excellent. Aquí. Grazas. Grazas, Alice. De nada. É hora do exame. Tedes 10 minutos. Oh no. Oh, non. Desculpa, esqueci no meu bolígrafo. Oops. Non te preocupes, teño un de sobra. Alice, grazas polo bolígrafo. Isto é para ti. Grazas. Que é iso? Oops. Nada. A comida lixo está prohibida, dama. Está ben. Foi Iván quen mo deu. As bromas non se toleran na miña clase. Non volverá a suceder. Volvede ao traballo. Seguro que sí. Oh no. No way. Aha. Idea. Oh no. Sorpresa. Wow. No way. Quen fixo isto? Non fun eu. Comproba ali. Agarda un minuto. Que é isto? Wow. Nunca o vin antes. Limpa todo este desorde. Que goces. Non te preocupes, axudareite. Excuse me? Ai, que estás a facer, Iván? Estás ben, déixame axudarche. Grazas. Aquí, Grazas, amiga miña. imos ao café da escola. Xa. Excellent. Iván é tan molesto. Sei, el é un desastre. Hola. Hola, que queres?
Podo ter unha hamburguesa? Sí, claro. Dame un prato. Uvas, cenorias e leituga. E tomates. Aquí tes. Grazas. Hola, Alice, que che poño? Podo ter a hamburguesa verde e a amarela? Uvas, cenorias, leituga e tomates. 2 hamburguesas. Sí, Está ben, aquí tes. grazas. Que é isto? Parece moi bonito. Escolle un. Podo escoller este. Claro. Este, Aquí tes. grazas. E podo ter tamén un refresco, por favor? No way. Oops. Oops. No way. Ai non, a miña comida. Os meus $300. Ya, collinte. Excuse me? Non te preocupes, podo compartir. Grazas, esa miña mellor amiga. Va, ti es a miña mellor amiga. Hey! E vivan. Vas a arrepentirte disto. María, mira, gústache. Vaya, está genial. Podo axudarche. Claro. Hey! Non, o meu debuxo. Oh no! Non te preocupes, podemos coller un novo papel e axúdote. Grazas. Señor profesor, veña aquí. Precisamos unha nova folla porque esta está estragada. Claro, teño algo para vos. De nada. Grazas, profesor. Wow! Ah, ben merecido. Ai, non, o meu xeonllo. Por favor, axúdame a levantarme. María, deberíamos axudalo. Vale. Que é iso? Iván, que fixeches? Grazas por axudar. Isto é todo, temos que vingarnos. Pero como o faremos? Oops! No way. Oh, o pequeno bebé asustouse. O maravilloso mundo. Iván, poderías axudarme a abrir esta lata? Non son o suficientemente forte. Dame iso, espaguete. Vaites, grazas. Adeus. Perdedor.
Teño unha idea. Isto axudaranos. Imos. Temos que agochar unha cámara aquí. Fantastic. Vale, funciona. Imos. Oh no! Hola, estudantes. Oh no! Quen fixo isto? O novo. Iván, fixeches ti isto? Eu nunca faría algo así. Pensa na rapaza. Déixame demostrarcho. Alice, como puideches, Non é Alice. Teño probas. que, Iván, No way. chamarei aos teus pais. E hoxe quedarás despois das clases para limpar toda a aula. Debe quedar impecablemente limpa. A lección rematou por hoxe. No way. Adeus, perdedor. Desculpádeme, rapazas, trateivos mal, estaba equivocado. Só quería facerme o interesante porque é o meu primeiro día na escola. Non chores, non queríamos facerche sentir triste. Son os acosaches. Non necesitas tentar parecer guai. Só sé ti mesmo. Imos ser amigos. Amigos, Sí, e os amigos axúdanse entre sí. Entón, axudaremosche a limpar a aula. claro,